Unha 21 minutos en directo nos estudios de Onda Cero, alcaldesa de Santiago de Compostela, Goretti San Martín, teléfonos abertos. Se queran facer alguna pregunta, duda, suxerencia, 981 57 5500, 981 57 5500. Alcaldesa, noticia que nos adiantaba María Teijeiro fai un momentiño é que a Comisaría da Policía Nacional vaise trasladar a un local en Aluguer en Santa Marta. É un local que agora mesmo está a Baleiro, un local amplio, se vai trasladar as dependencias da Comisaría da Policía Nacional ata Santa Marta, despois para o Xacobeo estarán integradas tamén en Rodrigo Padrón e Fontiñas, pero non sei que valoración nos podría facer desta nova. A ver, eu creo que hai unha cuestión que depende neste caso do Goberno Central e a delegación do Goberno xa nos transmitira e a propia comisaria que probablemente a situación que se ia alongar máis tempo do que parecía inicialmente. É evidente que unha vez que se produciu un incendio das dimensións que tivo este, ao final o que teñen que falar as persoas técnicas, as persoas especialistas, mirar cal pode ser o tempo, o prazo. Nun principio parecía que se podíamos falar de semanas, se logo estamos falando de meses xa do que é poñer a punto esa infraestructura, é lóxico non que exista outro espazo para poder ter todo en orde, pero insisto que esta é unha cuestión da propia delegación do Goberno, da propia comisaría, e onde nós sempre fixemos o que se nos pediu, que é esa colaboración que houbese para poder ter algunhas cuestións que eran necesarias en algún espazo municipal, que se está cedendo xa desde hai tempo, desde o momento en que se nos solicitou, e a partir de agora nova etapa. Non sabemos, non teño idea agora de cal será o tempo, o prazo previsto para esta provisionalidade, pero en todo caso é certo que era necesario buscar unha alternativa a unha situación que, xa digo, a previsión inicial era que ia ser moito máis curta do que finalmente acaba sendo, non? Veremos, porque polo de agora non sei se vostede coñece prazos ou... Non, descoñezo, falarei ca comisaria, co delegado do Goberno, cando os vexa, pero non o sei aínda. Todo isto co trasfondo a reclamación de mellora de seguridade que piden os veciños de Santa Marta, onde falamos con eles. Todos estes fontes da Policía Nacional insisten en que se está vixiando, que se está facendo un traballo moi, digamos así, prudente, en fin, non moi visible, pero de continua vixiancia en Santa Marta. Non só en Santa Marta, senón que nós sabemos perfectamente que temos reunións de coordinación semanalmente entre a Policía Local e a Policía Nacional, que é quen ten as competencias nesta materia da seguranza, e sabemos tamén que houve, eu creo que intervencións moi importantes e moi relevantes para o conxunto da poboación, e que en ningún momento se deixou de traballar. Continúase traballando, moitas veces é un traballo, como ben dís, invisible, é un traballo calado, é un traballo que se fai no día a día para que todas as investigacións sigan o seu curso. Así que nesas estamos, xa digo, sempre traballando, eu creo, desde esa perspectiva, non, de conseguir que a veciñanza teña unha situación de seguridade total nas zonas en que residen. Como valora vostede no conxunto da cidade a seguridade? Eu sempre polo que me trasladan aos corpos de forzas de seguridade, creemos que é unha seguranza boa. Santiago é unha cidade segura, é unha cidade coa que se pode andar con total tranquilidade, fora de que, evidentemente, ninguén quita que haxa algúns episodios ou algunhas cuestións que ben poidan ter que ver co tema de adicción ás drogas, ben poidan ter que ver con algún episodio de algún roubo ou de algún elemento de algunha pelexa. En todo caso, xa digo, nada que escape o que son marxes normais e moi habituais dentro dun concello e dunha cidade que en liñas xerais é moi segura para o conxunto da poboación. Alcaldesa, agora lle vou trasladar algunhas preguntas de moitos veciños que nos escriben a través do Facebook. Tamén abrimos teléfonos 981 57 5500. Fai un momentiño falamos con Juan Granja, presidente da Asociación de Veciños Casa Agraria, Meixón Frío. Nos dixo que hoxe estivo, falando con vostede por dous temas, petición de melloras para o barrio, especialmente saneamento, pero tamén están preocupados os veciños polo tema do justiprecio aquí das expropiacións de Mallou.
Como ve este tema? A ver, como é sabido, esta cuestión, este desenvolvemento urbanístico importante, eu creo que moi relevante para o conxunto da poboación, para o conxunto do Concello de Santiago, eu creo que é o primeiro que hai que destacar, pero dentro dese desenvolvemento urbanístico importante, pois hai algunhas cuestións relacionadas cas expropiacións e cos prezos que se nos escapan ao que é a administración municipal. Toda esta obra, todo este procedemento, pois depende da Xunta de Galicia e, por tanto, nós o que fixemos foi trasladar a asociación veciñal que nos, aquelas cuestións que nos fixesen chegar de demandas, de reclamacións, pois o que faríamos seríamos o elemento transmisor para trasladarlle a Xunta de Galicia para a súa valoración. As diferenzas a respecto dos prezos pagados nas expropiacións son pois bastante habituais no momento en que pois esas diferenzas pois acaban sendo tratadas no tribunal que acaba decidindo, non, o que facer. Xa digo que aí, é algo que non é competencia da administración municipal, por tanto, nos, xa digo, o que sabemos é podemos entender e podemos sobre todo partillar, que eu creo que é o máis relevante, que xa que se fai unha obra cun desenvolvemento urbanístico tan importante, onde vai haber pois un número de vivendas unha cifra moi relevante no conxunto da cidade, nós o que queremos é que todo iso se faga aproveitando para que haxa melloras para a veciñanza que nestes momentos xa reside en Mallou nesa zona. Por un lado, creo que xa é sabido que o Concello presentou algunhas alegacións, algunhas que se tiveron en conta, para temas que teñen que ver con mobilidade, para garantir zonas verdes, para garantir equipamentos, para que haxan as infraestructuras axeitadas. Eu creo que nesa liña todo o mundo estamos de acordo en que a obra debe ser a mellor das posibles e aquela zona ten que quedar, pois, eu creo, feita desde unha maneira pois moderna, de vanguarda, que sexa realmente que responda ao que son as necesidades de hoxe tamén, de un urbanismo que responda ás exigencias do cambio climático, dun urbanismo que dote de equipamentos, pero aparte diso, sería bastante lóxico que todo iso fose acompañando de melloras para o conxunto da poboación de toda aquela zona, non? Ora lle vou dar paso a máis cuestións de veciños, pero, bueno, hoxe vende falar o Partido Popular sobre a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sobre a denegación da prórroga do anterior interventor municipal. Asegura o concelleiro José Ramón de la Fuente dende o PP de Santiago que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma que o goberno local, o seu goberno, apartou a un interventor, asegurando o Partido Popular incómodo. Como é vostede este Pois a verdade é que creo que máis unha vez o Partido Popular o que demostra é que ten un problema coa verdade, non? Que utiliza calquera cuestión única exclusivamente para facer interpretacións que son claramente non só interesadas, senón que son absolutamente desacertadas, non? O que acontece con esta sentenza é que anula a resolución pola que se denegou a segunda prórroga da xubilación do interventor por un requisito formal. Única exclusivamente por un requisito formal, confirmando a suficiencia da motivación. Confirma que a motivación que había perfectamente era suficiente. Había informes claramente pois da Dirección de Área de Administración, de Informática, da Coordinación Xeral, e o que considera, neste caso, o Tribunal era que debería de emitir un informe a xefatura de persoal, non? A entender que é o órgano competente en materia de persoal, pero confirma que queda convenientemente motivada a resolución. Da mesma maneira que o recolleu o xulgado de primeira instancia, non? Que dixo que esa motivación era perfecta e estaba correcta. Entón, eu creo que hai que ler ben e trasladar ben as cousas, non facer interpretacións que son claramente malévolas, interesadas. Eu creo que non ten absolutamente ningún sentido, ningunha base, non? A acusación que fai o Partido Popular, que por un lado xa nos ten afeitos, non? A cada vez que sai calquera cuestión, pois facer a interpretación que máis lles interesa, única e exclusivamente por danar o goberno, non? A alcaldesa nos escribe Elena Pérez, nos di, no barrio de Vite, concretamente en Alexandre Bóveda, debido a unha avería no alumeado público de xa fai algúns meses. Para solucionar o problema, engancharon por fora, ou sexa, ao aire, nos di, un cableado que unhas farolas se o deixaron así. En vez de arranxalo, segundo a normativa, se di que o cableado ten que ir soterrado.
nos pregunta cando pensa mirar polo barrio, nos dice Elena. No, evidentemente, se hai unha cuestión que está mal, o que faremos é o traslado de maneira rápida, hoxe mesmo, en canto saia de aquí, o concelleiro de Servizos Básicos, para que mire esa cuestión. Se hai un cabelado que non estea ben posto, pois miraremos de poñelo. En todo caso, nós polos barrios miramos continuamente, é dicir, que se están facendo intervencións, que se están facendo revisar cal é a situación, e cada vez que hai algo, non, que está en mal estado ou que ten algún problema ou algún risco para a seguridade, pois tómanse as medidas inmediatamente, non? Alcaldesa, seguimos en Vite, preocupación tamén dos veciños da Rúa García Lorca. Este é un clásico, non, que falamos moitas veces de García Lorca. Como ve vostede pois, o desenrolo das obras nesta rúa e, bueno, pois, finalmente se fala de abril de 2027, verdade? Sí. A conclusión das obras definitivas. Sí, a ver, primeiro, agora xa para a próxima semana irán desde o Concelleiro e o Servizo de Obras a ter unha reunión aberta a toda a veciñanza, unha reunión que se convocará para que a xente saiba pois, en que consiste ese modificado. É sabido que tivo que haber pois, unha proposta dun modificado por unha tubaxe soterrada que existía, que era de iluminación, que non era habitual, e iso motivou que houvese que parar as obras, non? Durante un tempo é certo que podía ser máis curto, pero os prazos administrativos son o que son, e ao final pois demorouse un pouco. Evidentemente isto causa inconvenientes, e o primeiro sempre pois pedir desculpas por estes inconvenientes, por estas molestias, por este tempo de demora. Agora xa está todo rematado, xa está pasado pola Xunta de Goberno, aprobado ese modificado, e por tanto a partir destes momentos vanse mostrar ao conxunto da veciñanza cales son os cambios, as modificacións que se propoñen, que se inclúen neste modificado, e a obra pois si demorará pois 2 meses máis até abril de 2017. Xa era unha obra longa porque é unha obra complexa. 27. 27, sí, que dixen 17, ai, xa me fun atrás, a verdade. 27, sí, abril de 2027. En todo caso, nós o que estaremos é moi pendentes de facer un seguimento á empresa, á obra, para intentar conseguir, se se pode acurtar os prazos, pois intentarase facer, pero o tema é que a obra recupere agora o ritmo, que vaya ben e que pois a veciñanza poida ter. Sabemos que ao final, despois das obras e de todos eses inconvenientes, o que queda é un espazo moito mellor, unha infraestructura máis acaída, todos os temas de accesibilidade resoltos, e eu creo que iso é no que nos temos que fixar, aínda que é certo que os meses mentres dura a obra, pois sempre hai estes inconvenientes, estas eivas, que xa digo, nós pola nosa parte, con total transparencia, con total publicidade, con total comunicación constante coa asociación veciñal, estivemos trasladando, e xa digo, a próxima semana será o propio concelleiro quen se desprace ali para falar coa veciñanza. Temos chamadas tamén. Ramón, moi bons días. Hola, buenos días. Que tal, Ramón? Le escucha la alcaldesa. Buenos días, alcaldesa. Quería hacer una consulta relativa a una notificación que se hizo el 2 de enero del año 24 sobre una irregularidad urbanística que se produjo en la calle Ramón Beiras, en pleno Camino de Santiago, zona protegida como bien de interés cultural, el Camino de Santiago, y que a fecha de hoy le puedo informar que no ha tenido contestación. Nos llama la atención que, informado la Concejalía de Urbanismo y Vivienda y Disciplina Urbanística del Concello de Santiago, después de más de 2 años no se haya tenido ninguna respuesta al respecto, ni reposición de la legalidad practicada sobre tal obra. Yo quisiera solicitarle por su preocupación, su interés, su dedicación en el tema, porque nos parece una actuación, bueno, pues que puede dar pie y dar cobertura a que se continúen cometiendo irregularidades urbanísticas, pues en la misma zona o en cualquier otra, con el conocimiento o sin el conocimiento del Concello de Santiago, pero por lo menos, bueno, pues que haya una preocupación para evitar que estas cosas sucedan
y continúen sucediendo en el Pues, tiempo. Ramón, no cuelgue, que enseguida habla con usted, mis compañeros, por si, bueno, pues necesitan ponerse en contacto con usted. No nos cuelgue, por favor. Alcaldesa. Sí, ben, en primeiro lugar, por suposto que me interesarei por esta cuestión concreta. Evidentemente, pois non coñezo que é o que aconteceu aí, pero mirareino, preguntareino, falaremos con urbanismo e veremos que é o que aconteceu aí para que durante este tempo non se tomasen as decisións que houvese que tomar. En todo caso, eu o que sí quero comunicar é que día a día hai resolucións, temas de disciplina urbanística, lugares onde se lles faen requerimentos para paralización de obras, é dicir que isto é o día a día dun concello moi vivo onde hai pois moitísima, unha carga moi importante de traballo para o persoal municipal. Así que non sei o que aconteceu concretamente neste caso, tomamos de agora vanlle tomar desde a propia radio pois o seu teléfono e en canto pois saiba exactamente que aconteceu aquí, chamarémolo para darlle conta disto. Pois moitas gracias, Ramón. Máis preguntas. Javier nos di o seguinte: quisiera saber o porqué dos radares a 50 km/h en Conxo, vías de circulación con doble carril, sen presencia de semáforos ou peóns, totalmente valladas, é un afán recaudatorio que o BNG criticou na oposición e que aínda non se ten resolto. Por favor, nos di Javier, non se ande polas ramas. Na súa explicación, diga sí ou non ao radar de Conxo. Hai unha cuestión clara que ten que haber sempre informes. En este caso existen informes, non, por parte de tráfico de que esa é unha zona ou é un lugar perigoso. Entón, mentre ese este lugar perigoso e este aposto, pois ao final ten que acabar. Nós falamos, eu sempre falamos, eu mesma, de que se podería estudar a súa retirada, pero ese estudo da retirada depende de moitas cousas. Entre elas, de maneira moi clara, no tema da perigosidade. Eu de todas as maneiras non quero andarme polas ramas, como di ele, creo que en xeral deberíamos de facer todo o mundo unha reflexión sobre se non é necesario reducir a velocidade en todo, absolutamente en todo o que é o tráfico que hai no municipio, porque cada vez máis nas cidades o que se tende é a ir máis lento, a provocar que así non é por eso que non gañamos moitísimos minutos indo máis rápido e estamos producindo problemas cos peóns, entre que as persoas que teñan seguranza para ir en bici, temos que facer cidades máis amables para o conxunto das persoas. E nese sentido, claro, eu digo, pois total tranquilidade, se a xente cumpre as normas e non vai a esas velocidades, pois xa está, eso xa ao final non vai haber sancións, pero creo que é absolutamente imprescindible e eu foi algo que recibín, tamén creo que hai que escoitar a xente que nos achega e eu o que recibo por parte de moita xente é a preocupación, non, pola excesiva velocidade que se leva en algúns lugares. E xa digo, se existe neste caso pois informes que demostran que falan pois da perigosidade de determinados lugares, pero xa digo, eu creo que o que lle ten que preocupar a xente é cumpran as normas e cumprindo esas normas e rebaixando a velocidade, algo que deberíamos de facer no conxunto eu creo que do municipio, todo iso serviría para que non houvese sancións. Máis preguntas. María Zunilda nos dice: quisiera saber por qué no hay cita en extranjería. Es una vergüenza que la gente vaya fuera de Santiago a solucionar sus documentos. Nos di por qué non hai cita en extranjería. Pero non sei se fala do padrón municipal ou se está falando realmente da comisaría. Claro. Eu citas no municipal, por citas a nivel municipal, hai o caso que a mellor pois poden tardar algo, pero está sabendo porque eu todos os días paso polas oficinas do padrón, subo e baixo e ali hai xente agardando polas súas citas. Non sei se é que se refire a iso. Claro, non nos dá máis datos, pero bueno, en canto municipal se están dando citas. En canto municipal estánse dando citas todos os días sin ningún problema. Seguida damos paso a Mari Carmen, pero Elisa nos di: me gustaría saber se contemplou habilitar baixos como vivendas, por suposto unhas condicións prefixadas en determinadas zonas da cidade. Por exemplo, en Conxo, nos di Elisa, hai un montón de baixos vacíos durante décadas que se poderían poñer en alquiler. Gracias. Non solamente o contemplamos, senón que aprobamos varias reconversións de baixos en vivendas. Eso é unha normativa que depende da Xunta de Galicia, que facilita, e nós, en todo caso, aprobamos xa varias licenzas nese sentido. O que sí decidimos preservar algunhas zonas onde esas zonas eran lugares
lugares, espazos, onde había unha tradición comercial importante. Neses espazos onde había unha tradición comercial importante entendemos que hai que preservar, porque para a cohesión social, para que a xente tamén se asente en determinados lugares desde o punto de vista residencial, é bo que haxa comercio nos baixos. Entón, fixemos unha preservación de determinados núcleos despois dun estudo importante desde o punto de vista urbanístico, onde nesas zonas sí que non se fai, pero no resto dos lugares, ali onde se pode, pois por suposto que hai, pois non solamente que as haxa, senón que aprobamos xa licenzas de reconversión de baixos en vivendas. Alcaldesa, nos quedan poquinhos minutos e temos a Mari Carmen. Mari Carmen, buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal, Mari Carmen? Le escucha la alcaldesa. Mire, quería preguntarle que ustedes en Navidades organizaron un concurso de escaparatismo y no se ha resuelto todavía. Quería saber qué era lo que pasaba con eso y por qué no se da resuelto. Buenos días, gracias. Bueno, muchas gracias, Mari Carmen. Hola, moi bo día. Pois preguntarei á concelleira de quen depende iso, se houve algún problema para esa resolución. A verdade que o mirarei e preguntarei, o que faga que non se retire agora do teléfono, que llevan tomar os datos, e en canto teña pois a resposta xa lla pasamos, vale? Sí, porque, xa chamamos. Unha pregunta que xa nos fixeron fai meses, bueno, fai meses, sí, foi un par de meses, Eu chamei ao ayuntamiento. Sí. Dixéronme que a persona que estaba... Houbo cambios por unha organización do persoal, pero ¿no? aún así pasaron muchos meses. Houbo cambios de persoal e estivemos durante bastantes, eu diría que semanas, sen persoa, non? Da que levaba habitualmente estas cuestións. Supoño que iso algo tivo que ver, de todas as maneiras, xa lle digo que farei... Pero de todas las... Estamos casi llegando al verano, vale. Y eso no está resuelto, y nosotros que nos presentamos al concurso, que seremos bastantes, me imagino, porque además no hay ningún sitio donde se puedan ver los escaparates, ni que se pueda ver, porque nos mandan mandar fotografías de lo que hacemos, y al final, pues, cuando es la cabalgata o de carnavales, eso, lo dicen en el momento, y aquí han pasado 6 meses. Vale. Bueno, 5 meses, sí. Pero es muchísimo tiempo. Bueno, 4 meses, pero igual é moito tempo. En todo caso, xa lle digo que houve unha situación moi particular do tema da falta de persoal no departamento encargado de levar este tema, que ás veces pois pode acontecer e dependes. Nós sempre decimos o mesmo, que no Concello de Santiago pasa como noutras administracións. Ás veces, pois, unha baixa ou que alguén marcha dun determinado lugar, espazo, e tarda tempo en poder cubrirse esa baixa por unha xubilación, estamos nun momento onde temos pouco persoal. Esa taxa de reposición fixo que a persoa que traballa para o Concello de Santiago, igual que moita xente o sabe, pois no caso de bombeiros e policías, pero tamén noutros ámbitos e noutros departamentos, quedamos sin persoal suficiente. En todo caso, eu falarei ca concelleira, mirarei como está o tema e chamarémola para ver cando podemos facer esta resolución. Pues Mari Carmen, muchísimas gracias. De nada, a vosotros, buen día. Buen día. Alcalde, se nos quedaron miles de preguntas no tinteiro, miles de preguntas, pois quedan para a próxima. Creo que son dúcias, pero vamos... Sí, miles non tanto, pero bueno, unhas dúcias igual, sí. Pero falámolas para o seguinte día. Goretti San Martín, como sempre, moitísimas gracias por de novo unha vez máis estar aquí cos ointes de Onda Cero respondendo ás inquedanzas dos veciños. Pois grazas a vos.